Ola, estou no Courel e aquí tamén queren construir un macroparque eólico, como en tantos outros lugares da Galiza. O 29 de abril estamos convocadas ao encontro Burla Verde en Sabucedo, na Estrada. Estamos convocadas en defensa da terra, colectivos, organizacións, xente que traballa de forma individual para xuntarnos, encontrarnos, reflexionar, compartir emozóns e facer festa tamén. Contra a mafia da industria extractiva, contra a mafia das multinacionais, das eléctricas e das minarías, contra as administracións que colaboran con esa violencia contra a nosa terra, en defensa do rural, en defensa da nosa vida, en defensa do país, polas nosas fillas e fillos. 29 de abril, encontro Burla Verde na Estrada.